A idea xurdiu entre varios veciños que nos xuntamos e queríamos organizar as festas patronales do pobo. ¡Vamos! ¡Vamos! Entonces, a idea do pobo fantasma surgiu pa buscar cuartos que nos axudaran pa subvencionar as festas, porque xa que aquí durante o inverno viven cinco veciños e sería imposible facer unhas festas nas que gastamos 15 ou 16 mil euros sin actividades deste tipo. Unha recreación no pobo, utilizamos o pobo inteiro como escenario para recrear todo tipo de películas e personaxes de terror. Facemos recorridos, vamos 12 guías, cada guía leva un grupo de 5 ou 6 personas e facemos un recorrido por todo o pueblo. Aquelas cousas que a xente pasa de lado, nós metémonos con elas pa darlle un poquiño de agulla á vida e todo eso. E a xente necesita eso. Tú non necesitas un poquiño de adrenalina de vez en cuando? Si non te tiras dun puente, que che den un poquiño de medo, dices: "Ostra, que ben o pasamos". Despois tomamos unhas copas. Eu creo que é así. Esto es lo mejorcito que hay, porque es una cosa que no se hace en Galicia y además yo también, oye, vas por ahí y ves en parcos de atracciones cosas de estas, pero no es ni parecido. Mi nieto, mi nieta, mi hijo, mi nuera, todos. Aquí trabajamos todos. Son un dos guías deste tétrico lugar, o pobo fantasma de Chaioso. Ás veces, non é convinte achegarse a el, sobre todo nesta noite. Pode ser que pasedes algún mediño que outro. Podédesnos facer compañía. Estaremos encantados. Sempre sodes moi ben recibidos eiquí. Imos a comprobar ata donde chega o voso aguante. Ou non? Eu sabía. Estamos en Chaioso, unha aldea do pobo de Maceda, en Ourense, na que viven tan só oito veciños, que tiveron unha orixinal idea para celebrar as festas do seu patrono, para recaudar cartos. Trátase da festa do pobo fantasma, que parece que algo de medo sí que dá. Hai moita xente que igual entra e ten moito medo, sabes, a entrar, tal. Se entras con medo tes moito problema. Se non tes medo non hai problema. A do hombre lobo. Sí. Sí, A do home lobo. Sí. Ese que estaba enganchado no somier. El de la sierra. El mejor de todos. Son los mejores. Pero lo de los vampiros también, te pillan por detrás, no das escapado. No, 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 no. É o primeiro ano que vides. No, el tercero ya, tercero. Y merece la pena, merece bastante la pena. Está muy bien esto. Sí.